É o programa da Unión Europea que apoia a formación, a educación, a xuventude e o deporte en Europa. As oportunidades que ofrece son educación superior, educación e formación profesional, educación para adultos, educación escolar, xuventude e deporte. Os períodos de estudo no estranxeiro poden durar un mínimo de 3 meses e un máximo de 12. Podes realizar varios intercambios Erasmus+, pero o tempo que pasas no estranxeiro non pode superar os 12 meses dentro dun mesmo ciclo de estudos. Será necesario superar o primeiro ano de carreira, ter unha nota media de expediente superior ao aprobado, matricularse nunha cantidade variable de créditos, polo xeral 30, e tramitar un acordo académico. Se non tes mínimo o B1 acreditado nalgunha lingua estranxeira, deberás presentarte algunha proba lingüística da túa universidade. Estas bolsas tramítanse na universidade onde estedes a estudar. Normalmente nas universidades soe haber unha persoa denominada coordinador Erasmus, que é quen vos axuda e vos asesora no trámite do Erasmus+. Cada universidade posee uns prazos e uns requisitos distintos, polo que todo dependerá de como sea a túa universidade de orixe e a túa universidade de destino.